Como valoras o partido, como valoras os tres puntos, como valoras o ambiente? Bueno, un partido super difícil, moi difícil, o sabíamos desde inicio, cando un equipo ten que ganar, sí ou sí, por decirlo de algunha maneira, é difícil xogar e eles sabíamos que era un equipo que acababan de descender, pero con bos futbolistas, os partidos que ya habíamos vistos con unha boa estrutura e entonces, bueno, na primeira parte tuvemos serios problemas, pero tamén hai que decir que pensábamos que o partido tiña que ser a largo plazo e un pouco logo, bueno, pois un pouco no noso pensamento estaba ir introducindo máis enerxía, pero o partido hai que competilo. Entonces é difícil ter paciencia, pero é necesaria para competir o partido. Hoxe tuvemos que arriesgar incluso máis do que seguramente nos hubiese gustado. Por arriesgar, dis, trocar ao 4-4-2, meter máis xente de ataque. Sí, meter máis futbolistas de ofensivos, o cal che leva a expoñerte un pouquiño máis na última liña defensiva, a duelos, a menos axudas, a cubrir máis o ancho do campo. Bueno, pero era o que tocaba e estou moi contento de como se está comportando absolutamente todos os xogadores, de como están adestrando, de como están competindo, porque, bueno, porque eles son os que realmente están sacando isto adiante e de momento estamos no mismo punto, pero con opcións de loitar e de pelear hasta o final, co cal eso é o que vamos a intentar facer. Neses espacios das costas pasa a xogada que eu creo que resume o partido, que resume o troco de tendencia de que ti estás ao Porto Millo Compos, non? Que é a xogada que se marca o futbolista da Ximnástica de Torrelavega contra 10, porque non tiñan trocos, o equipo acaba gañando o partido. Sí, son ese tipo de situacións que che poden pasar e que decidimos que tiñamos que asumir. Bueno, habría que ver si chegábamos, si non chegábamos a ese balón evidentemente era un balón franco, pero había metros para chegar á portería. Sí, esas situacións se dan, pero logo creo que xa antes desa xogada e xa na segunda parte, de feito, cando tiñamos un pouco a idea de preparados os cambios, creo que o equipo tiñámolos decididos e a cabeza xa dixen, hostias, igual no, porque estábamos ben. Había un momentos antes dos primeiros cambios que o equipo xa había encontrado o camiño, pero bueno, creemos que podíamos seguir ben e por eso os fixemos. O sea, que decir, tuvemos chegadas, tuvemos moitas chegadas, tuvemos bastantes situacións de gol, sobre todo falo da segunda parte. Son 38 puntos, que entonces? Nada, Ávila. Non che podo contar máis, é dicir, ojalá puidéramos estar moito máis felices, pero non hai margen para esto. O objetivo é intentar permanecer na categoría. Ao final o fútbol vai desto e se o consigues perfecto e se no, bueno, polo menos quedarte tranquilo de que demos o mellor de nós e de que fixemos o máximo esforzo. Entonces o objetivo ahora é preparar o mellor posible o encontro contra o Ávila, contra un rival moi potente Pero bueno, creo que temos fútbol e que vamos tendo cada vez máis organización, vamos a sufrir sempre para poder plantar cara e tratar de ganar o partido en Ávila, que é o que vamos a intentar facer. Listo? Venga, gracias. Ah, sí. Buenas, mister. El equipo no ganaba un partido desde el 9 de febrero, desde que has llegado tú, son tres victorias y un empate. Hoy por fin sales del puesto de descenso. Me gustaría saber qué cosas has cambiado para darle la vuelta de la noche a la mañana a una situación tan complicada. ¿Cómo te has encontrado el vestuario y qué cosas has hecho para darle la vuelta? Gracias. Pues cosas muy sencillas, muy sencillas. Primero, no lo he hecho yo, lo hemos hecho entre todos y si lo conseguimos, esto va de un deporte colectivo, va entre todos, absolutamente entre todos los que formamos parte del club, afición, club, jugadores, pero principalmente los jugadores. Y lo que he hecho es escucharles. Lo primero, escucharles. Cuando yo llego aquí, tenemos que ver, he escuchado a los jugadores, he escuchado a gente del cuerpo técnico que lo está haciendo muy bien y que conoce muy bien el club. Entonces, escuchamos, reflexionamos y marcamos un camino y una línea. Y eso los jugadores lo estamos haciendo. No sé si va a llegar o no va a llegar, pero lo estamos haciendo. Y por eso te digo que la línea es preparar muy bien la semana contra el Ávila y tratar de ganar el partido.